A conta atrás pro Ardelucos comezou e a cidade da muralla xa se prepara para acoller unha das súas festas máis icónicas. Os campamentos de romanos e de castrexos están prácticamente listos, así que agora só queda ultimar pequenos detalles. Elena, viñemos ao sitio indicado, como a todos os anos, para encontrar o noso traxe ou de romano ou de castrexo. Este ano están mirando un pouco o tempo. Gustar está gustando máis sempre o de castrexo, ahora nos últimos anos. Estilos así, de top, de falda, é o que máis está gustando. E a xente que di que vai pasar calor, agora tamén os de tela tamén gustan. Entón agora isto xa é unisex, Ele. Isto todo é unisex. Moitas rapazas que prefieren ir de guerreiras. Como é de bonito este traxe, por Dios. E a rapaza quédalle. Estas telas son as que se están vendendo moito, está pedindo moito a xente, porque, bueno, pa calor, pois están moi ben. E a capiña, pois claro, se a levas no cuello non che estorba colgada. A xente ven, moitas veces ven vestida, o sea, normal, deixa aquí a roupa, e marcha vestida coa de romano ou castrexo, e andando. Que che gusta máis? Romana, castrexa? Eu romana sempre. Romana. Vámonos poñer en búsqueda do traxe ideal. Pois, Elena, teño que comerme as miñas palabras porque o meu favorito foi o de castrexa, así que adjudicado para este ano. Pero pros homes que? Pois mira, pros homes tes esta opción, que este é o romano auténtico. O de toda a vida. Toda a vida. Este é o romano, pero romano. E pesa o seu. Isto é para ir un pouco de desfile, de paseo. Se vas pola noite... Igual xa non. Igual xa non aguantas. Os homes este ano tamén se están inclinando moito polo de castrexo. Que tamén hai as corazas, bueno, este de neno, e son as de polipiel, pero de castrexo. E levan tamén as túnicas, igual que as de romano, pero sin cintas romanas. Teño aquí desde fai 3 meses. Non me digas. Non me deixan nin levantar da silla, siquera. Pero a min dixeronme que a xente esperaba a última hora, entonces ahora terás máis chollo. Totalmente. E ainda han vir o sábado para vestirse o sábado mismamente. En que andas agora? Que estás facendo? Estou facendo un vestido de castrexa noble. Porque había aquelas castrexas que se pedían favores aos romanos e tal, e eran privilexiadas. Entonces xa vestían un pouco máis elegantes, con millores telas, millores incluso tintes. Viva o Ardelucos. Viva o Ardelucos, é que non falte nunca.